Señora conselleira, eu, polo que a min atinxe, o que quería aclararlle en primeiro lugar é que eu non puxen en cuestión a eficacia dos traballadores, puxen en cuestión a súa, señora conselleira, e a do seu secretario xeral, que son uns auténticos incompetentes, pero que, ademais de incompetentes nesta materia, non teñen ningunha capacidade e, polo que se ve, ningunha intención de rectificar. Mire, eu vou facer uso dos seus datos, señora conselleira. Vostede mesma recoñeceu, e digo yo tamén ao catedrático, señor Balseiro, vostede mesma recoñeceu na súa primeira intervención que no mes de agosto se produciron o 40% dos incendios forestais no que levamos de ano e o 70% de superficie queimada. A vostede ese dato non lle di nada, non? Pois eu creo que ese dato é bastante elocuente do colapso ao que se viu sometido o dispositivo durante o mes de agosto. E mire, ven vostede aquí a rasgarse as vestiduras porque sei que nos días, nos picos máis altos do mes de agosto, houbo días de medias de 71 incendios. Eu convídolle a vostede e ao indocumentado do señor Balseiro, que ven aquí a chamarnos ignorantes a todos os demais, a que repasen os datos históricos de outros anos. E xa non lle vou falar dos datos do 2006 con 350 incendios diarios, pero sí datos do 2008, do 2009, do 2010, onde se pode ver que 71 incendios diarios é casi un luxo asiático. Señora conselleira, mire os datos do Ministerio de Medio Ambiente, que están aí, os datos históricos. Tanto me dá que, mire, antes ou despois do 2006, pero en todo caso a actividade incendiaria era bastante máis elevada en canto ao número de incendios. E, por certo, cunha cantidade de incendios similar á que levamos este ano, 2.546, no ano 2008 levaban ardidas 6.300 hectáreas. A metade, si nos fiamos das súas medicións, da que levan este ano, a ver cando era máis eficaz o dispositivo, si antes ou despois de que vostedes viñeran estragalo disgregando en 50.000 chiringuitos diferentes e que todos os traballadores, mire, vostede pode vir aquí a lernos as noticias que queiran, pero nós tamén estivemos nos incendios e tamén falamos con traballadores do dispositivo e en todas partes, tanto dá que fora na Xironda, en Lucenza, en Cualedro, en calquer parte a donde iba son incendio, as persoas que integran o dispositivo queixábanse de dúas cousas: da imposibilidade de coordinarse entre todas as diferentes partes do dispositivo, a imposibilidade de ter un mando único e a inutilidade confesada polos propios integrantes desas brigadas, das brigadas municipais, que en moitos casos chegaron a confesar que os alcaldes as tiñan todo o mes de agosto limpando os campos da festa das distintas parroquias do lugar. Mire, nós, si queren, vostedes teñen maioría absoluta, vostedes son o goberno, pero nós, si queren, repetímoslle unha vez máis, rectifiquen no que atinxe o dispositivo, de verdade que sexa un dispositivo público e con mando único, e a poder ser que non sigamos únicamente como única estrategia de loita contra o lume alimentando ese monstro que se deu en chamar a economía do lume. Modifiquen a súa política forestal. O primeiro que debería facer, señora conselleira, é integrar a política en relación co monte na política de desenvolvemento rural e na política agraria e produtiva do noso país. Rectifiquen. Mire, non sexan sectarios. As Oxford empezaban a nacer. Vostedes levan 3 anos ca Oxford e aínda nadie sabe de ningunha Oxford que foran capaces de poñer en marcha para cambiar a estrutura productiva do noso terreo forestal e do noso monte. Cambien a política forestal, señora conselleira, e, sobre todo, non sigan pola camiño de desmantelar todos os instrumentos de prevención que tiñamos neste país. Porque vostede, lamentablemente, hasta nos preguntou en que artigo da Lei de Prevención se prohibía que en agosto se estuvera desbrozando. Pois, señora conselleira, no 13, naquel na que di que nos días no que índice máximo de risco diario de incendios forestais está prohibido facer determinadas actividades. E tamén, señora conselleira, de paso, non ande vostede pactando
coas empresas das autoestradas e coas empresas eléctricas que estén eximidos de realizar traballos de prevención, porque este ano en Ourense tuvemos que ver como en varias ocasións houbo que cortar a A52 porque vostede, e publicouse no Boletín Oficial do Estado, chegou a un acordo co Estado para eximir do cumprimento da lei de prevención. Sí, home, a próxima vez traigo o Boletín Oficial do Estado, sí señora, para eximir do cumprimento da lei de prevención e, polo tanto, das obrigas de prevención ás empresas que xestionan as autoestradas e as empresas eléctricas. E, polo tanto, señora conselleira, prevención, cambio na política forestal orientada para o desenvolvemento rural, porque o que é mentira rotunda do que vostede dixo na súa primeira intervención é que os lumes botan a xente rural, que non asa xente no rural é o que provoca lumes. Máis nada, moitas grazas.